Polas quintas xornadas de autopromoción vitivinícola de Meis, Meus Viños, pasaron ao longo desta fin de semana centos e centos de persoas. Ademais dunha ampla variedade de viños, a cita incluiu outro tipo de reclamos, dende os gastronómicos con varios show cookings ou os musicais. Unha programación completa que volveu converter a Praza do Mosteiro en parada obrigada. Unha festa que naceu non para competir con outras, senón para ser precisamente iso, punto de encontro dos amantes do viño. Esta festa se fixo, e sempre o digo, como unha festa totalmente distinta a todas as demais dos viños. Non é unha festa para competir, é unha festa para compartir. É unha festa que se fai, e o efeito de que sempre está mal tempo, efectivamente, 5 anos de Meus Viños, 5 anos chovendo, e algún contemporal. Pero a fixemos en este mes porque creíamos que era un mes despois da vendima, un mes cando xa estamos tranquilos, cando as adegas xa están relaxadas, cando os viticultores xa recolleron a súa colleita e xa poden disfrutar desa festa. E por iso queremos que a xente veña aquí a falar, a compartir. A inauguración do evento adiantouse este ano unhas horas, pasando do sábado ao venres. Meus Viños gañou así unha terceira xornada que incluiu desta volta un pregón a cargo do xornalista e tamén adegueiro Roque Durán. Hai tempo para todo e agora toca degustar os viños e gozar da compañía e da música. Permitirme simbólicamente erguer unha copa e desexarvos a todos o máis importante: saúde. Este ano participaron nesta cita 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. No inicio das xornadas tamén estivo presente a denominación de orixe Rías Baixas. O seu presidente salientou a potencialidade vitivinícola do municipio. Un dos ayuntamientos da denominación de orixe que máis crece. Non hai máis que 290 hectáreas de terreno neste ayuntamento, hai 248 viticultores e hai 7 adegas. E arropando o Concello nesta quinta edición todas as administracións, Deputación de Pontevedra, Xunta de Galicia e Goberno Central. Felicitar o Concello de Meis por esta quinta edición dos Meus Viños. A verdade é que é unha xa cita consolidada no Val do Salnés, sobre todo con un tema tan importante e un dos produtos estrella do Salnés como é a albariño. Estamos moi orgullosos do traballo que estades a facer. Temos que felicitar a todas as bodegas de todas as denominacións de orixe, pero especialmente a Rías Baixas. Rías Baixas está facendo un traballo extraordinario. Creo que este é un éxito colectivo de todos, alcaldesa, do ámbito político, do ámbito social, do propio ámbito económico, pero solamente con cooperación e coordinación é posible avanzar. O éxito destas xornadas quedou tamén demostrado no concurso Cata Amateur, que encheu todas as prazas dispoñibles. Tamén moita afluencia de público nas distintas actuacións musicais que completaron a programación deste ano. No Mosteiro puidemos gozar dun tributo a Hombres G, dos Druidas, de Pablo Balseiro Trío ou destes que estamos a ver, Dani Barreiro and Friends.